o sabugueiro será o escenario natural das cores do outono. O Festival de Música Tradicional Capobra do Brollón celebrará o sábado 30 de setembro. Neste área recreativa tiña lugar hoxe a presentación do encontro. Ao longo destes anos, pois, poñer en valor eh, a música, música folk galega, Eh, eso é a nosa, a nosa idea, que a pobra de Brollón pois, pues, é un referente dentro deste eh, tipo de, de concertos. A cantautora Coruñesa SES, os tocadores de Pandeira de Radio Cos e as cantareiras de Tanxugueiras forman o cartel da cuarta edición que vai presentar a actriz Isabel Risco. A deputación achega 22.000 euros o Concello para a organización do Festival Folk. Pobra de Brollón, a comarca, ten moitas eh, riquezas e moito, eh, moita entidade para ser amosada, que a xente que nos visite, evidentemente, non só disfrute da música, que disfrute do patrimonio, que disfrute da etnografía, que disfrute da paisaxe, como non, que disfrute das nosas xentes, evidentemente, e da gastronomía. As cores do outono inclúen unha actuación circense, cine e unha clase magistral de canto e pandeireta de balde que impartirá Xurxo Fernández na Casa da Cultura as inscripcións a través do teléfono ou no correo electrónico da Biblioteca Pública.